Hola, boas tardes. Unha tarde máis coa cultura galega no Centro Galego de Barcelona. Uxe temos a honra de presentar unha película de producción galega dirixida en Galicia que se chama Cuñados. Está tendo pois un éxito brutal. Neste estreo, está entre as 10 máis vistas neste estreo. Queremos presentala, queremos pues, compartila con todos vosco, queremos que coñezcades este traballo. Para aqueles que non o coñecedes, uxe teremos pues, eso, tres actores que nos acompañarán. Pero antes ponemos o tráiler para que coñezcades o traballo. ¿Quiere ir alguna vez de viño? Pero divorcio. Y que llevamos 17 años casados y nunca tivemos problema ningún. Si eches unha madeira sen ter o certificado de que era inicio. Estoy prometido un certificado. ¿Qué te espa? ¡Hala! ¡Secuestrado ya está! ¡Eso parece que hay una solución! ¡Modesto está secuestrado! ¿Qué? ¡Eu! Voy a decir nada más tres cosas. ¡Payaso! ¡A la mano! ¡Socorro! ¡Dáñeme secuestrado! Nada, Eduardo, que está enredando con él, sí. ¡Policía! ¡Socorro! ¡No me toques, eh! ¿En serio somos tus cuñados? Sí. Un millón de euros, na man, tracatrá. Os cartos non se rouban, dille Moraña. O cartón non é roba. Que fe, que de cuñada? Non guarda nada. Policía, non se rouba. Sempre está todo. É vostede aquí na empresa que me enseñou. Que é o vicepresidente ou o subdirector ou... Cuñado. Como vemos, pues un film, unha película para toda a familia, para compartir, para disfrutar nos cines, porque o cine é cultura, o cine para todos, e esta película que galega, está feito por galegos, pois podemos disfrutar en compañía da nosa familia. Podemos ir acompañados porque é unha comedia para todos, creo que vamos disfrutar porque incluso e esperemos que esta película pois podámola ver non só no cine, que senón que vaya máis alá. Uxe temos tamén pois a honra de poder compartir esta charla cos tres actores que están na película e nos poden dar pois, as súas impresións. Eu creo que, como ben decimos, é unha película para compartir en familia. Que era algo que eu tiña moita gana, porque é unha peli que lle pode gustar a calquera persoa da familia e poder ir co meu fillo, coa miña filla e que rachen coa risa. Non sei, como que tamén me fai especialmente ilusión que todas as amizades vayan coa familia completa, non? Sí. É verdade, sí, que para todos, non? Que poidas ir a un cine, non só un espectador dunha temática, senón que poidas ir toda a familia, o pases ben, despois desta pandemia, pois eu creo que para disfrutar pues, en xeral, non? Pero vos creedes que esta película dá para incluso facer unha serie pequena dunha niño? Porque eu vin o tráiler e digo, ostra, aquí podes estirar un pouquiño.
Eu creo que dá para serie, dá para segunda parte, terceiro, que queiramos. Dá para cuñadas, que temos que facer a peli das cuñadas tamén. Tamén, ¿sabes? Porque tamén hai, cando te xuntas tamén hai. É verdade que esa historia familiar é que ten tantos camiños que andar e esa familia poderíamos contar tantas historias por moitos lados. Eu creo que dá para o que queira. Primeiro Porto Cabo, que creo que está pola labor, porque tamén están moi felices, constanme tamén, é a súa primeira peli, tamén imagínate todos esos nervios de a primeira vez que saio, teño que cumplir tamén con nivel que xa din, por exemplo, coas series que están facendo como Hierro, como que foron exitazos, e creo que os primeiros son Porto Cabo, que seguro que están pola labor, e despois o de sempre, unha plataforma, un canal que se interese e neso andamos nós tamén, empuxándose aí, insistindo, e isto non pode quedarse aquí, isto hai que seguirlo. Así me gusta que sexa así, por porque desde aquí, desde o Centro Galego, tuvemos fai uns anos en San Jordi a Nacho Carretero con Fariña, e estamos a nivel teatral para que Fariña veña a Barcelona, estamos mirando, pois, eso... que o teatro barcelonés teña uns cantos días Fariña aquí. Tamén no eido audiovisual era o gran descoñecido, al menos polo público en xeral, do potencial galego, e se está vendo que temos un audiovisual galego bastante potente, non? Que uxe a nosa cultura, está moi ben escribir, pero tamén transmitimos a xente nova a través pois dunha película comedia como a vosa, pero de moitas outras na que participades noutros eidos. Nesta en concreto, creedes que describe o rural galego ou que algúns dicen ourensanía ou, bueno, esta forma de facer nosa que temos máis noso? Eu non sei se o rural, a ver, describe o noso carácter bastante ben, eu creo, sí, que iso é o principal, non? Sí. E despois, claro, eu creo que tamén está ambientada nun sitio concreto que sí que é un personaxe máis. E despois todo o que é a Vendima, o Ribeiro, pois tamén é un personaxe. Entón, pero vamos, sobre todo, para min, agora que contesten os meus compañeros, defínenos moito, non? Este carácter noso. Sí, a retranca galega, sabes? E iso é, quero dicir... É moi noso, a nosa retranca, non? E eu creo que na película está moi ben reflexada. Sí. Eu estou de acordo con elas. Ademais, hai outra cousa que a min gustame moito mencionar, e creo que é un superpoder que temos nós, que é o xeito. E o xeito vai dende a maneira de entender o humor, desde esa retranca, desde ese non fai falta contalo todo para entender o que me estás dicindo, e creo que temos un xeito, ¿no? Igual que os andaluces teñen duende, nós temos xeito, e telo ou non o telo, ou telo ou non o tes, sabes? E eu creo que esta peli teno por todos os lados, teno por parte das actrices, dos actores, pero é que eu creo que hasta na pantalla vese todo o que había detrás, hasta o equipo técnico ten xeito para facer isto e para contar Galicia. E estou de acordo con María, non? As nenas, que son moi pequenas. As nenas, eso, que son... Quero dicir que xa, hasta nesas idades, é verdad que, joder, temos... Non digo un problema, pero sí que se está perdendo o seu uso da lingua, ou a mellor... Hasta parte dese xeito que nos fai únicos ou distintos, non? Pero estas dúas teñen, eu creo que estas dúas, tanto Moraima como Antía, e como eu diría todos os que hai ali na comunión, aínda que non falen ni se vexan, era un equipo, era unha familia. Era unha familia que ten moito xeito. Por iso, mólame a palabra e mólame destacar eso. Porque tamén creo que son cousas que nos fan distintos, ni mellores ni peores, pero que nos fan originais. E ese tipo de cousas creo que tampouco debemos perderlas. E decía, estaba con María, non é unha comedia rural tampouco, no sentido de... Hasta casi é máis urbana que rural, ainda que moito Galicia... que non sabes onde acaba o rural e onde empeza o urbano e onde acaba o urbano e empeza o rural. Creo que Galicia é así. Galicia é así, non? É que o centro da Coruña pode ser o máis rural do mundo e a última aldea de Lugo ou de Ourense, que é onde hai menos habitantes agora por culpa da despoboación,
pues pode ser a máis urbana do mundo, porque vai vivir Oliver Lache e monta un centro de un centro de informática contemporáneo de comunicación que solo hai en Berlín ou en Londres ou non sei que. Pues, somos un país que mistura esas dúas cousas maravillosamente ben e eu creo que é unha das grandes potencialidades nosas. Perdón pola chapa, vaya podcast. Quería someter que incluso este carácter noso que parece que na peli tamén está moi ben metido, como despois é unha comedia, pero entran temas moi profundos e non te das nin conta, non? E iso creo que tamén nos temos esa virtude no carácter, que como entre broma, entre retranca, metemos o que queremos dicir e a verdade e cousas profundas. E isto tamén o ten a peli, que creo que é moi bonitinha por iso tamén, porque é unha comedia, jijaja, pero conta moitas cousas sobre a familia, sobre a vida, sobre as mulleres, sobre a xente maior. Gústame moito isto. Coñer perspectiva das cousas, non? O que realmente ao final importa, que a familia, o querela ben, querer ben os teus, que te queiran, dar o mellor dun. Eu creo que a peli vai nese sentido moi axeitada para estes temas. E tamén quería resaltar que outro día foron os premios Mestre Mateo, do audiovisual galego, e que as 4 series que estiveron nominadas, non? As 4 son series que están en plataformas. Quero dicir que a Televisión de Galicia acompaña, pero que afortunadamente para as productoras, a Televisión de Galicia, digo afortunadamente porque non sempre os resultados son positivos, non? Acompaña, a Televisión de Galicia acompaña, non dá nada, acompaña, pero están en plataformas. Quero dicir, entende, que acompaña, que non é o único vehículo que as productoras galegas agora están tendo para que os seus produtos. Sí, e por sorte tamén, non? Que ten que facelo, que o fai moi ben, que ten que acompañar e que acompaña moi ben, non? Pero que non é a única carne que ou a única voz que agora as productoras galegas están tendo, que creo que é importante. Tamén para desarrollar un xeito máis pleno o traballo. Antes de que te incorporaras, falábamos con Touriñán e con María Vázquez, que unha película pois que ten moita gracia, que é xeitosa, como dice Touriñán, pero que era o momento, e é o momento porque a xente está moi cansada despois desta pandemia, ao longo desta pandemia. Pero decíamos, oye, é unha película que si a estiramos, si facemos unha serie para estas plataformas, podería dar moi ben. Desde a túa perspectiva, porque María Vázquez e Touriñán xa non la deron, como tú crees que podería valer para estas plataformas? Poderíamos estirar, porque uso o audiovisual é a nosa forma de exportar este xeito a nosa cultura Galicia para o resto do mundo, porque esta plataforma ábrenos está, pues, o exemplo, ahora mismo esta videoconferencia, ou estou en Barcelona, e cada un de vos estades nas vosas casas ou nas oficinas. Este audiovisual, que as plataformas podemos chegar coa cultura onde queiramos, non? Crees que seriades capaces coa esta película, si tedes ese acompañamiento ou un soporte de chegar a esas plataformas, sexa que sexa? Estou convencida de que se podería facer. Pero, dicir, é unha película moi peculiar. Isto, partindo de cousas peculiares, chegas universal. Eu creo que esta, que para ser, evidentemente, que se somos quen de facelo, sí, somos galegos. Sí, de facelo con honestidade, como fixemos a película, sabes, con cariño, con xeito, con Vitori, claro que somos capaces, se nos acompañan, se nos dan evidentemente que sí, falta o mellor que acompañen, non? Pero para plataformas, sí, e que en vez de 3 millóns nos vexan 300.000 millóns, mellor, non? A cantos máis podamos chegar, moito mellor. Moito mellor, sí, sí. Bueno, pois, en principio, nada máis, simplemente felicitarvos
darvos as gracias por estos minutiños connosco. Sei que tendes axendas que vos están esperando. Gracias por esta pequena videoconferencia para o Centro Galego de Barcelona. Que a xente vai ao cine. A ver, vaya, que vai a vernos. Hai que ir ao cine, hai que ir ao cine, hai que animarse. O cine seguro, moi seguro. Cultura segura. A cultura é segura. Totalmente. E hai que dar soporte pois a nosa cultura, a cultura galega, a cultura en xeral, pero si pode ser a galega, porque para eso estamos traballando. E nada máis, desde o Centro Galego, darvos todo o soporte. A vosa casa, o Centro Galego de Barcelona, cando estudiades aquí, a vosa casa. Agardamos poder ir pronto, non? Por aí. Bueno, como vemos, unos minutiños, porque tenían as axendas bastante, bastante ocupadas, temos que agradecer a todos estos actores pues, que poderon compartir connosco estos minutiños, pois que as súas impresións, co seu traballo, decir unha vez máis, pois que desde o Centro Galego damos o soporte á cultura na maneira máis amplia posible. Hoxe pois queríamos trasladar ese soporte ao mundo audiovisual, neste caso a cuñados, porque non, a que esperamos e desexamos que teñamos moitos máis cuñados que triunfen nas salas de cine, que triunfen no seu traballo, e desde aquí o Centro Galego dar o noso soporte na medida do posible. Moitas gracias a aqueles que nos seguistes en directo e a aqueles que non, decirvos que este vídeo estará no canal de YouTube do Centro Galego. Moitas gracias por estar esta tarde de cultura co Centro Galego. Próxima semana pois habrá máis tardes de cultura galega. Graciñas.